Hoxe atopámonos a Asociación de Medios en Galego no Culturgal, en Pontevedra. Para iso íbamos a dar unha pequena volta polos stands e ver que é o que está acontecendo hoxe neste pequena festa. Para que vos vayades fagando unha idea, estamos cheos de libros, de máis libros e algún que outro stand de artesanía tamén pola parte de atrás. Pero imos centrarnos agora mesmo nun específico, que queda un poquinho máis atrás, que é o Argonavis, que é un colectivo de Bueu, que a ver se conseguimos falar un pouquiño con eles e a ver se nos explican algo de que están facendo aquí no Culturgal. Hola. Hola, estamos en directo para a Asociación de Medios en Galego, ahora mesmo para internet, e vimos a falar, se nos podedes falar un pouquiño do que é o voso stand aquí no Culturgal. Que facemos? Sí. Bueno, non somos Rede Argonavis, somos de Bueu, somos unha asociación de autónomos e pequenas empresas. Compartimos un espacio de traballo e ademais organizamos actividades culturais, facemos unha aposta pola dinamización económica, cultural do entorno da nosa vila. Moi ben. Que aspectos, que matices, que cousas estades facendo no voso colectivo? Pois, por exemplo, apostamos por iniciativas innovadoras e creativas. Temos talleres creativos, que Ana vos pode falar igual un pouco máis, que imparte un deles. Temos talleres creativos, algunos son de pintura, música, tamén moda aplicada, un pouco así de restyling, tamén de cómic. Nada, son talleres que se realizan todos os meses. Nada, aparte temos outras actividades mensuales como poden ser argocharlas ou argoencontros, onde poñemos en común así temas que nos poden interesar na nosa rede. E canto tempo levades abertos como colectivo? En Xaneiro faremos un ano, a finales de Xaneiro. Colectivo xove. Sí. O voso primeiro ano, supoño, en Cultural. Pois nada, moitísima sorte e que estes días aconteza moi ben isto. Gracias. A vos. Imos seguir porque aquí Cultural as cousas non paran e está cheo de cultura, como ben di. Agora imos a prestar atención a esta que combina un monte de cousas que a verdade non sei ben que é, entre comida, libros, vinos. Imos preguntarlle a ver que nos conta. Oh. Cousas dos direitos. A ver se podemos contactar con alguén. Hola. Hola, dentro dos medios en galego, que podemos decir do voso stand agora mesmo? Bueno, o noso stand é o que queremos unir varias cuestións. É un proxecto de relacionar entidades culturais e empresariais portuguesas e galegas nun proxecto de cultura común, e non solamente no sentido de unir como se suele facer Galicia e Portugal, sino tamén unir o que é a actividade comercial con cultura. Entonces convidamos a toda unha serie de productores que levan algunha poesía dentro do etiquetado dos seus produtos. Entonces queremos tamén facer un chamado de que os moitos produtores que hai tanto na Galiza e en Portugal que teñen produtos de moita boa cualidade que poden contribuir a divulgar a nosa cultura, pois contribuindo con artistas plásticos e con poetas, escritores, e enriquecer o seu produto pois con cultura activa. E tamén queremos convidar aos poetas, artistas plásticos e tal, a que colaboren con estes empresarios que en vez de ir a cuantidade van a cualidade, que é unha maneira tamén de dar unha imaxe de cualidade do noso territorio, pois que contribúan con eles a enriquecer ca súa creatividade a obra, non? Moi ben, e que materiais, que produtos están ofrecendo? En este stand temos o alicornio, que son licores ecolóxicos, Fina Rei, que é repostería
tradicional elaborada de forma artesanal, temos os compotas de licores de mirmilos, que son portugueses que son tamén recollidos a mao e elaborados de forma tradicional, os viños de Quinta Dona Leonor, que veñen con un poema de Torga, entonces queremos facer ese chamado. E logo tamén temos esta publicación que é un libro poema de combinación de fotógrafos galegos e portugueses e poetas galegos e portugueses que sacamos este libro que ten a originalidade de que co código QR podes acceder a escoitar as poesías recitadas polos autores ou por algún recitador. Pois ben, moitísimas gracias, moitas gracias por estar aquí no Culturgal e que vos vaya ben estes días que quedan. Vale, gracias a vos. Bueno, un stand máis. Imos agora a esta pequena tenda. Hola, que tal? Estamos en directo agora mesmo para internet. Dime, que podemos atopar no teu stand? Pois como podedes ver, temos libros a cascoporrón, vamos, somos Rinoceronte, unha editorial de Cangas, temos libros para adultos e temos un pequeniño selo alá, Sushi Books, que sería máis libro infantil, juvenil, un poquinho de todo. E nada, libros. Os libros que aquí estades no stand é voso, literatura galega, literatura Internacional, toda traducida ao galego. Rinoceronte é un selo que se dedica a traducir ao galego literatura inglesa, sueca, finesa, toda a literatura que te poidas imaginar. E en Sushi temos libros tamén traducidos ao galego, temos literatura propia galega, temos libros galegos traducidos ao castelán, ao euskera, catalán, un poquinho de todo. Moi ben. Canto tempo levades así como editorial aberta? Como editorial Rinoceronte fixo este ano 10 anos xa. 10 anos que estamos en Cangas. Xa levades un tempiño traballando nisto. Un tempiño, sí. É a vosa primeira vez no Culturgal? Non, xa levamos varios anos. O meu é o segundo ano, pero xa leva habido varios anos máis. Moi ben. E que podes falar da positividade ou de que proporciona o Culturgal para estas pequenas cousas que atopamos nos stands, para vos, por exemplo? Home, queiras que non é unha venta grande para darte a coñecer. Xa che digo, non somos unha editorial de Cangas, somos coñecidos, pero bueno, aquí sempre ven xente nova, xente que ao mellor non nos coñece, xente que pode acceder máis facilmente aos libros, á literatura, a todo en xeral. Unha venta para darte a coñecer. Pois ben, moitísimas gracias. Que aconteza ben estes días que quedan de Culturgal. Moitas grazas. Seguimos, vale? Ben, agora imos a un pequeno stand, porque xa vos digo, aquí hai de todo, dende animación, música, actuacións, charlas, coloquios, teatro. Está a acontecer agora mesmo en directo un concerto na carpa do Culturgal, que non sei se mellor non acercarnos moito polo son. Imos atravesalo. E o grupo Concerto de Batemento. Samuel Levi e os nenos perdidos. Pois aí temos a Samuel Levi e os nenos perdidos en directo. Hoxe venres, mañán hai máis grupos de música, mañán hai máis actuacións de teatro. Estamos chegando a un stand que para algúns é moito coñecido, eles son os da Ría. Hola, que tal? Hola, boas tardes. Moi boas xeiras, moi boas enreiras. É unha honra para os nóscolos, non sei, benvídolos. A ver, que nos podedes contar do vos stand aquí hoxe no Culturgal? Bueno, pois que é unha auténtica xonrura e gorencia poder presentar hoxe en exclusiva o noso novo díscolo, o disco póstumo dos da Ría. Efectivamente, un díscolo que, o primeiro díscolo que nos ensacáramos xa fai uns anos era o disco díscolo, non? Que era un recopilatorio de toda unha vida en riba dos esteairios, como podedes ver, non? Este era o recopilatorio de toda unha vida en os esteairios. Pero fixadevos, a ver, vamos a facer un xogo de imaxe, fixadevos como misteriosamente, facendo así, fai así, Arturito, así, empeza a rubir o que é o future.
porque hoxe é o primeiro día, a primeira vegada en o que este díscolo con estes xites como Parrillada de Amor, Rosita Fernández Teijeiro, Unha Nova Galicia, pois se presenta. Pero eu imagino, Fabián, que claro, un disco é moi difícil de transmitir se non se canta. Poderíamos facer unha pequena cantareliña por estes amígolos. Poderíamos por exemplo, Parrillada de Amor. Se ti é la miña chimichurri, eu son teu churrasco. Se ti é la miña chimichurri, eu son teu churrasco. Se ti é la miña chimichurri, eu son teu churrasco. Que entre a tua freba e a miña, enchemolo prato. Que entre a tua freba e a miña, enchemolo prato. Parrillada de Amor, e así sucesivamente. Moitísimas gracias, un placer, un deleite. Agora mesmo, levámoslos todos. Pero Depois non quedan para o resto, non? bueno, pois Encardámosche un disco, vale? vale. Mira, 10 euros, un disco barato, a verdade que sí. Pois un placer, que teñades moitos éxitos, que sei que o tedes, e que seguedes así dando forte. Moitísimas grazañas e deicás todas. Así me gusta. Xente de ben, xente traballadora, xente como os da Ría que están aquí no Culturgal facendo que isto funcione. E por que non, agora imos coller este rapaz. Hola. Hola. Este home de aquí ten un pequeno muestrario do que fai, que, por favor, poderías adiantar para o público que? Bueno, pois aquí podedes ver un baño, pero este baño é parte dun espectáculo porque é unha labor importante de Barafunda, a nosa empresa, e é pois facer espectáculos para nenos e para non tan nenos. Nos dedicamos tanto a maxia como contacontos, espectáculos infantís. E ademais pois temos unha pequeniña editorial con 2 títulos, temos 2 títulos que son Antonio Apalpador, que este Papá Noel galego, e Pepiña Marusiña quere voar, que é o último que editamos. E ademais, pois facemos carrozas de globos, animacións de rúa, de todo. Bueno, todo o que poida ser na animación, aí estamos. Moi ben. Canto tempo levades como empresa, como Barafunda? Pois como empresa levamos 5 anos, pero bueno, no sector, pois eu que son o máis xoven levo 11 anos e os carrozas da empresa levan xa 20 e pico anos traballando. O sea, xa algo consolidado, profesionais, algo de material bo, vamos. Sí, material para gastar. Sí, me gustan. Pois ben, moita sorte, que vos vaya ben no Culturgal, que teñades moitas ventas e moitas compras e vémonos por aquí, digo eu. Nos vemos. Vale, e agora xa estamos rematando a zona da esquerda, hai moito Culturgal. Isto é no Pazo de Pontevedra, na Pazo da Cultura, e seguimos por aquí. Imos chegar a outra editorial que se chama Edicións en Bora. Hola, que tal? Hola, isto é para a Asociación de Medios en Galego, estamos agora mesmo en riguroso directo para internet. Viña a preguntar que o que estades aquí a facer no stand e que podedes falar para o público de internet. Pois o que estamos facendo é expoñer os nosos produtos culturais, que son libros, como vedes, basicamente literatura infantil e juvenil e unha pequena sección de narrativa galega para adultos. Eso que trouxemos a Culturgal este ano. Moito álbum ilustrado por todos os casos ilustradores galegos. Nos producimos o 100% en Galicia, non compramos dereitos de obra de outros países, producimos todo. Isto que hai, isto que podedes ver. Hai moita poesía infantil, moito libro ilustrado e unha pequena sección de libro casi didáctico ali na esquina. E todo o que contades dos vosos materiais, tamén as ilustracións, todos os textos, todo totalmente íntegro en galego. Sí, completamente. De autores galegos? Sí, de ilustradores galegos, sí. Moi ben. E canto tempo levades así como editorial? 20 anos. 20 anos, Sí. xa algo consolidado, algo... Sí, fomos dando cambios, a editorial non é hoxe a mesma que hai 20 anos, pero a empresa se mantén desde entón, sí. E é a primeira vez que estades no Culturgal ou xa? Estivemos hai anos, ahora había varios anos que non viñamos, pero xa estivemos noutras edicións. Cal é a vosa sensación ou a vosa experiencia xa neste Culturgal? Bueno, todavía o primeiro día é venres, falta moito público, polo que sabemos e polo que nos din outros expositores, outra xente que está por aquí, pero bueno, a sensación é boa, de que hai moita xente que apreza o que facemos, que apreza a cultura galega e moita xente disposta a vir aquí e pagar unha entrada, inda que pequena, por estar aquí. Pois sí, así é. Pois moitísimas gracias. Moitas grazas a vos. Que sigedes facendo estas cousiñas e que vos vaya ben nestes 3 días de feria.
E por que non, agora imos ir a un... Como vos digo, está cheo de librerías, de libros en galego, de autores, de poetas, de música, de actores, de... Mira, esta muller que está facendo tamén un obradoiro de gatos e de figuriñas de barro. Todo é relacionado coa industria cultural galega. Concertos, comidas, todo. E ata hai deseño de roupa, por que non? Hola, que tal? Estamos en directo dos medios galegos, os medios de comunicación galegos. E para internet, ahora mesmo en directo, que poderías falar ti do Culturgal? Pois que é unha boa oportunidade para moitas empresas galegas. Nos, entre eles, desde logo, estamos satisfeitos ao cuarto ano que sabimos por aquí. Xa, vos o cuarto ano. Xa o cuarto ano. O sea, ya penso que é unha oportunidade bárbara para promocionar a súa cultura nos tempos, sobre todo, que... Xa que estamos para promocionar, que é o que estás promocionando ti agora mesmo? Pois eu a miña marca de deseño galego. Basicamente temos camisolas, son... Bueno, deseño propio e igual en diferentes soportes. Aquí, máis que nada, no Culturgal o que temos son camisolas. Moi ben, moi ben. Pois vexo que tedes camisolas de todo tipo. Eu son de Entroido, Converte todo galego, feito na Galiza. Moi ben. Sen máis, moitas gracias, moita sorte para o Culturgal nestes 3 días de feria. E seguimos, por que non? Xa para ir medio rematando, imos para a parte do infantil, que agora mesmo están a facer unha actuación en directo, un contacontos. Bueno, o libriño está por aí polo Culturgal, se alguén quere algún que fale con nós. E o conto é así. Existe un país que os contadores de historias chamámoslle o mundo de Freixón, o mundo de Freixón, onde cada quen fai o que lle ven en razón. En Freixón había uns habitantes que mesmo parecían saídos da imaginación do grande fabulador da natureza, o poeta de Mondoñedo, don Álvaro Cunqueiro. A súa linguaxe era musical. A ver, hermano. Así é, todo é festa aquí no Culturgal. Ata os nenos, os máis pequenos, son capaces de pasalo bomba aquí, nesta Feria das Industrias Galegas. Seguimos de ronda e imos a dar unha pequena volta para revisar os stands que nos faltan. Que este é un dos meus preferidos, a parte infantil. Este obradoiro para os nenos pequenos, artesanais, cargado de xogos tradicionais. E creo que non hai ninguén para falar. Pero mira, estes xogos tradicionais de toda a vida, feitos de maneira natural e case comestible. Bonitos xogos. Iso sí, imos dar unha volta máis a ver que acontece por aquí.
Como xa vos dixen, está cheo de cousiñas. A Deputación de Coruña, a Deputación, todas as deputacións teñen o seu pequeno stand para ir informando das súas axendas culturais. E imos parar neste, que ten unha boa ilustración, unha bonita. Hola, hola, que tal? Moi ben. Veño a preguntar algo a alguén. Con quen podo falar? Ricardo é un dos comerciais máis importantes e máis traballadores de Calandraca Editora. Depende, se queres falar co departamento de ventas, seguro que con el. Eu quero falar con alguén que me poda explicar que é o que está acontecendo aquí no stand de Calandraca, no Culturgal. Pois el perfectamente. Despois eu tamén, de rebote, sabes? Bueno, pois nada, estamos aquí como todos os anos no Culturgal. Temos, como vedes, a balea de Freddy. Bueno, imos a presentalo o domingo, vai facer unha actividade, os dous autores van estar o próximo domingo ás 6:30 da tarde. Bueno, como vedes, é un traballo excepcional, bueno, sabedes que é un premio nacional de ilustración, e bueno, que en este caso sai un traballo espectacular. Moi ben, e que é o que nos podemos atopar aquí no stand? Bueno, no stand, como podes comprobar, moitísimos libros de todo tipo. Temos libros interactivos, como este de Ola e Adeus, que podedes, bueno, como podes observar, é un libro que mediante un visor podedes ver as imaxes dun xeito ou doutro, así como outras novedades. O de Pés Perfectos, que acabamos de presentar ahora Bea Campos e María Solar, que do cal vos pode falar ela tamén un pouco. Xa que estamos, non? Pois moi ben, eu recollo a pelota perfectamente aquí. Pois si, vimos de presentar Teño uns pés perfectos de María Solar, que todos sabedes que ela é xornalista, é presentadora, pero o mellor non sabedes que tamén é bióloga e escritora. Pois non, eu non o sabía, por los. Pois si, fixo un libro onde se pode ver a parte máis literaria e tamén máis científica, porque é un libro que nos conta a historia de Melchor, un neno que quere presentarse un concurso de a ver quen é o neno máis listo do mundo, e tamén ten unha parte didáctica onde hai preguntas e respostas sobre os pés. Sobre os pés? Sí, teño uns pés perfectos. E temos aquí, ademais, a escritora, a María Solar, que se queredes, paso vos con ela. Bueno, pois sería un mega placer, claro que sí. Pois casualmente, aquí con todos vos, María Solar. Hola. É que o vende tan ben ela que non sei pa que veño eu, pero bueno, son os meus pés perfectos. Que nos poden contar da tua obra? Pois mira, eu quería escribir un libro, había tempo que tiña esa idea, non? Reivindicando os pés, a figura dos pés maltratados, machacados, pechados nun sitio que é unha vergonza ensinalos, non? Entón, pois, o que conta é eso, simplemente, a perfección que ten en sí esa parte do corpo, que podes pesar 20 kilos, 70 ou 200 e van poder contigo, non? Sí, a verdade que sí. É moi curioso. E conta, pois, porque tes un dedo gordo, porque tes un pé dereito, un pé esquerdo, e como medran as uñas. Bueno, xa que sabemos por que temos un dedo gordo. Pois tes un dedo gordo porque a distribución do peso corporal para poder aguantarte, como decíamos, peses 200 kilos ou peses 70, non? Pois ten que estar feita de maneira que nunha zona cargue máis, que hacia o centro, e nas esquinas carga menos, entón na parte onde ten máis peso está o pé preparado e máis grosso para aguantar aí. Pois mira, nunca vas ir para a cama Nunca te acostarás sin sen haber unha cousa máis, sí señor. Pois moitísimas gracias, María, é un placer falar contigo, sobre todo no stand de Calandraca. E nada, temos que seguir, que estamos en riguroso directo agora mesmo. Pois sí, vou darlle unha volta con eles. Moitas gracias. E seguimos por este pequena festa da cultura galega. Agora vai ser o punto de falar, pois, dun festival. Un festival que acontece dende, se non lembro mal, 4 ou 5 anos, que acontece na beira do río Miño. Pasámonos. A ver se hai alguén no stand, porque, claro, isto ser un directo, non sabemos... A ver. Vaites, cousas do directo, non hai ninguén. Así que imos pasar por outro stand, por exemplo, a de Educateatro. Hola, que tal? Boas tardes, que tal, como andamos? Muy bien, por aquí, ofrecendo...
Que estás ofrecendo aquí no Culturgal? Mira, nosa nova función, que é Carapuchiña Vermella, un musical coa voz en directo, por suposto, as cancións en directo totalmente. E nada, estamos a ver se os rapaces se animan. Mañán estamos en Vila García e o día 20 estamos aquí en Pontevedra. Xa cheos de función, polo que vexo. Por suposto, temos ir a por toda Galicia, que non quede ningún sitio sen presentar. É a vosa primeira vez aquí no Culturgal? Pois sí, este ano a nosa primeira vez, bueno, de feito vedes que fixemos así un pouco un stand así, bueno, pues primerizo, non? Estamos moi contentos de estar aquí, la verdad, hai moita xente, é un gusto. Moi ben, moi ben. Pues moitas gracias. A vos por estar aquí, que vos vaya ben no Culturgal, entón. Ben, pois, seguimos dando unha volta máis, por que non? Mira, creo que está o home... Sí, señor, claro que sí, agora sí. Vouche facer unha entrevista, que che parece? Todo ben. Que nos podes falar ti deste festival e por que estades no Culturgal? Pois estamos no Culturgal por apoiar un pouco a iniciativa da feria, tamén por darnos un poquinho máis a coñecer e sobre todo por apoiar a iniciativa da feria, xa que nós non vendemos nada, máis que nada facemos un poquinho de publicidade da Asociación Cultural Miño Reggae, Festival Miño Reggae Splash, que se organiza na Fortaleza de Goián, no Concello de Tomiño, que é un festival autoxestionado que ten principios... a música principal é o reggae clásico, o ska, tamén o rocksteady, pero bueno, ten principios de respeto á ecoloxía polo espacio onde se realiza, que é xusto na fronteira natural entre Tomiño e Vilanova de Cerveira. Eu sei ben que o festival ten unha temática lusófona, unha unión con eses povos portugueses e brasileiros. Por qué? Por que colledes ese... Principalmente o festival que naceu en Vilanova de Cerveira, foi no primeiro lugar onde comenzamos coas primeiras edicións, fixemos 3 edicións ali, despois xa cruzamos para Tomiño, e, bueno, pois un pouco, pois nós como galegos temos bastante relación pois coas bandas portuguesas e coa lusofonía, as bandas brasileiras tamén, e, bueno, Brasil tamén é un país con moitísimas bandas deste estilo musical, non? Reggae roots, e entón, pois, por eso, a afinidade que temos. E todos os anos, pois, colaboramos co goberno brasileiro e algunhas bandas, conseguimos que a través de editais e apoios podan chegar ao festival. Algunhas palabras para alguén, algunha persoa que este vende isto e teña, pois, igual unha pouca de idea e quera vir a Miño Reggae, que lle poderías dicir? Cal é o voso convite para eles? Pois, consciencia pola música, polo traballo que se fai, casi todos os colectivos que traballan desta maneira así, alternativa e con poucos apoios, pois consciencia por parte do público, das persoas que asisten, e respeto ao espacio e ao próximo tamén. Pois moitísimas gracias, moitísima sorte por aquí no Culturgal. E sen máis, seguimos un pouco por aquí a ver que é o que acontece, por que non, outra ronda máis polo Culturgal. A compañía Boca Aberta, que ten o seu stand bastante bonito, moi verde, pero que agora mesmo non temos ninguén para falar. É unha pena. E agora, non te me escapes, vou falar contigo e dos teus xogos que son bastante divertidos. Que tes aquí para ofrecer a xente do Culturgal? Bueno, pois hai, como vedes, brinquedos tradicionais, un pouquiño, bueno, recuperar a tradición dos xogos aquí, e, bueno, sabedes, máis ou menos, hai unha chave, temos tamén, bueno, as turutas, castanetas, bueno, bonecas, cabaliños tradicionais, logo temos quebracabezas, a toupa, camións, un poquinho de todo. Non sei, igual meto a pata, pero parecen que están feitos artesanalmente, non? Sí, son feitos artesanalmente por un carpinteiro que feito está na zona de xogos de aquí do Culturgal. Na zona que onde pasamos antes, sí. Igual C te pode contar mellor. Vale, pero, bueno, agora mesmo estamos en riguroso directo para internet, aínda que parece que non, pero sí. Pois nada, moitísimas gracias, moitísima sorte neste Culturgal, que saia ben todo. Moitas gracias a vos. Nada. E xa rematando a volta, poucas stands quedan. Imos a ir a unha editorial que ten un punto distinto das demais. Aparte de facer as cousas en galego, como todas, evidentemente, imos preguntarlle a ver cal é o seu segredo.
Hola. Hola, podes falar un momentiño? Sí? Mira, estamos aquí no Culturgal, hai moitos libros, moita editorial. Cal é a vosa característica que vos diferencia do resto? Somos a única editorial especializada en fantasía, terror e ciencia ficción de autores galegos. Anda, iso é bastante punteiro. Que nos podes falar do esta entón? Bueno, aquí estamos Urco Editora, que comezou xa fai uns 7-8 anos publicando traducións de obras clásicas do terror a ciencia ficción como Lovecraft, traducións de Conan o Bárbaro, de Robert Howard, Bram Stoker, e este ano engadimos o selo Contos Extraños, que era unha editora independente ata o momento de hoxe, que levaba 4 anos traballando, ca característica de ter autores galegos de fantasía, de terror, como che dicía, e que se incorporou á plantilla de Urco, digamos, este novo selo, o cal agora estamos Contos Extraños e Urco Editora xuntos, pasamos a formar parte do entramado de Urco. Moi ben. Cal é a última creación que tedes, o último libro que estades sacando? Pois aquí no Culturgal presentamos bastantes libros, a verdade, ensínote se quere. Sí, claro. Pois mira, comezamos por ali, temos a sección infantil, que tamén temos para os rapaces. Presentamos a novidade deste ano de As aventuras do apalpador, da que levamos xa 4 títulos. Presentamos o apalpador As portas do tempo, que é un libro didáctico, de xogos, aventuras, receitas de cociña. Presentamos tamén Sopa de estrelas, de Pepe Cácamo. Tamén vimos cunha edición nova do Principiño, ilustrada por José Ángel Ares, e logo temos presentacións aquí no Culturgal, temos, por exemplo, imos presentar mañá Alén do Rimuíño, que é de Roberto Rodríguez, presentamos tamén O frío azul, de Ramón Caride, presentamos o seguinte volume de Contos Extraños, que é unha publicación trimestral de autores galegos, como te decía, é unha antoloxía de relatos, de fantasía, de terror, é como unha especie de revista, non, trimestral que sacamos cada certo tempo. E que máis temos? Pois, non sei, podría ensinarche... Bueno, despois do Cataclismo non é unha novidade, pero casi saiu fai un par de meses. E bueno, unhas cantas cousiñas, a verdad. Moi ben, a verdade é que tedes unha boa biblioteca e uns bons nomes tamén. Pois moitísimas gracias, que todo siga ben, que siga así adiante, que levedes moitos máis anos como editorial e que estas cousas non paren. Moita sorte no Culturgal. Moitas grazas. Nada, vémonos por aquí, supoño. Aquí estaremos. E seguimos xa rematando na última línea recta de Culturgal para falar, por que non, con outra editorial, Consorcio Editorial Galego. Hola, alguén que poda falar aquí? Sí? Falar, eu falo, sí, Fala, non hai problema. perfectamente, Se hai que falar, falo. Se hai que falar, falas, claro que sí. Que nos podes contar do teu stand? Bueno, pois mira, nós somos o Consorcio Editorial, que é unha distribuidora de libro en galego. Levamos a distribución pois de moitísimas editoriais, así as máis salientables, pois Bahía Edicións, Calandraca, Oco, Embora, o Birmos. máis ou menos estamos levando a distribución do que o que se edita aquí en Galicia, quitando, bueno, as editoriais a máis grandes, non? Pois eso, Galaxia que xa se distribúen eles e Xerais, bueno, que xa é do Grupo Analla e todo iso, non? Entonces o resto prácticamente todo o distribuímos nós. E un pouco, pois, trouxemos así pois unha selección de pois das novidades, máis que nada, que saíron agora pois no último mes e medio, e despois así algún libro de fondo tamén, pois así, pero en plan unha selección, porque ao levar tanta distribución tampouco podes traer aquí moito volume, senón acabas inundando o stand. Moi ben, e algunha cousa para resaltar, algún libro que esteades agora mesmo distribuindo fortemente? Pois, bueno, pois imos ver, por exemplo, a ver, agora o que temos un pouco máis que este ano, bueno, vai ser así o máis salientable, vai ser todo o que é o fondo de Manuel María.
nos levamos a distribución do que é a Fundación Manuel María. Entonces, pois, a Fundación está facendo agora un esforzo todo pois por editar e aglutinar todo o que son os fondos que editou Manuel María, libros que ao mellor estaban esgotados, libros que estaban en outras editoras pero que non tiñan moita distribución. Entonces, eles pois, están producindo todo ese tipo de libros, que, como sabedes, hai unha gran produción. E, bueno, pues é un pouco así, quizáis, para este ano, que é o ano das letras, o máis salientable. Moi ben, pois moitísimas gracias, moitísima sorte para este ano que vos queda, moitísima sorte neste Culturgal. Moi ben. Que siga así, que siga adiante. Pois nada, moitas gracias. E agora, xa para rematar, digo eu, imos falar con esta pequena editorial, a editorial Fabulatorio, que está aquí no fondo, pequena xente que fan os seus traballos. Hola, hola, podemos falar, non podemos falar? Seguramente sí, poderemos falar. Que nos podes... Para falar ou non? Se queres, mellor, non? Mellor, sí, para quedar alto. Que nos podes contar do teu stand, entón? Pois nada, o meu stand, bueno, o noso stand, que somos editorial Fabulatorio, e facemos libros. Creemos que especiais, pero, ben, ti non te presentaste. No, bueno, vale, somos da Asociación de Medios, somos da Asociación de Medios en galego. A miña abuela, a miña nai. Bueno, igual sí, tens que pôr o vídeo en internet, porque ahora mesmo estamos en directo en internet. Isto é un vídeo en streaming, unha entrevista en streaming para o Culturgal, e xa que estamos, imos falar da túa editorial. Xa feitas as presentacións, non? Agora sí, agora entramos en materia. Bueno, por que os teus libros son especiais? Conta. Pois a ver, son especiais en principio porque nos gusta darlles forma pensando no contido. E isto que pode parecer unha obviedade é algo que non se fai normalmente na industria editorial. É dicir, nós realmente temos un estudio de deseño que é desescribir e nos lanzamos a facer a nosa propia editorial, a lanzar o noso propio proxecto, precisamente por eso, porque botábamos falta en Galicia que existiran libros como estes, coidados, sobre todo feitos tamén en Galicia, en colaboración co sector das artes gráficas galegos, que normalmente, pois eso, se pode decir que hai libros galegos, pois están feitos na China, cando non en Madrid, en Sevilla, etcétera, etcétera. Íntegramente feitos en galego. Efectivamente. En galego... E por galegos. En galego no. En Galicia, en galego tamén, e en inglés, normalmente as edicións son bilingües, porque a mitad de dos libros é certo que se están vendendo fora. Son fotolibros, a maioría son libros centrados na cultura visual, que nos gusta chamarlles así para non encasillarnos tampouco. É certo que hai un poemario que editamos ano pasado, un poemario de María Raimóndez. Entón, bueno, ese é o noso conto, facer libros. Montamos unha editorial para facernos ricos. Ya tú sabes. Que tal a vosa experiencia no Culturgal? É a vosa primeira vez aquí? É a segunda vez, sí. Ben, a primeira repetimos porque a primeira foi boa, sobre todo a nivel de visibilidade, sair da habitación. Entón, bueno, darse a coñecer, sobre todo darse a coñecer. Contentos, sí, contentos, sí. Ser feirantes un pouco de vez en cando. Por un par de días. Efectivamente. Pois nada, moitísimas gracias. Nada, gracias a vos. Que vos vaya ben neste mundiño, que vos fagades moi ricos, se sodes capaces. Ricos en alma, alimentar a alma, sobre todo. Así. Que dé para comer pouco máis. Pois nada, moitísimas gracias e a pasalo ben, entón. Veña, te lo guiño. Bueno, pois isto é o Culturgal. Que vos vou a contar? Temos de todo, xa vistes, teatro, libros, poesía, música, e xa que estamos falando de música, imos a un stand que está cheo de cousas tradicionais, de música tradicional galega, que é este que temos aí ao fondo, onde as pandeiretas están colgadas como ristras de chourizo, de todas as cores. Parece un museo totalmente de instrumentos tradicional. Non sei se hai alguén aquí con que poda falar. Que me sente aquí. Que teño que me sentar... Bueno, estáme dicindo que me teño que sentar aquí. Así sí. Así sí que se poden facer moitas entrevistas. Onde está o patrón para poder falar con el?
Hola, que tal? Vente por aquí que hai mellor fondo. A ver, que é o que nos podemos atopar aquí? Bueno, é evidente o que nos podemos atopar aquí, non? Está cheo de pandeiretas, feitas por ti? Sí. Artesanais, Sí. totalmente artesanais. Sí. Canto tempo levas ti neste mundillo das pandeiretas? Estou empezando, levo solo 25 anos. Algo bastante novo, ¿no? De Sí. nova creación. Sí. Xa vexo. Son emprendedor aínda. E que tal? Como é a túa primeira vez aquí no Culturgal? Sí, é o primeiro ano que veño ao Culturgal. Por fin fun consciente de cando era a data, porque sempre me chegaba o tempo do Culturgal. É a semana que ven. Oi, me parece que xa non me deixan anotarme. Sí, pois este ano, pois nada, viñemos así con un sitio pequeniño, o ano que ven seguro que vamos a volver con un sitio moi grande, seguro, con máis espacio, porque me gusta o ambiente, me gusta o público, me gusta o resto da oferta cultural que hai, e vamos a volver a estar aquí. Moi ben. Que nos podes contar? Aparte de facer pandeiretas, faz algún tipo de outro instrumento tradicional ou...? Facemos instrumentos de percusión tradicional, facemos tambores, bombos, pandeiretas, aparte de pandeiros, claro, e todos os seus complementos, as mazas, as baquetas, e logo tamén facemos outro tipo de pequenos instrumentos como terrañolas ou pitos de capador, todos relacionados máis ben ca percusión. A min chamame inculto, pero vamos, aquí é algo que me choca, e é que todas estas cores son totalmente novas, é algo, esta pel verde azul é bastante novedoso. Nós sempre usamos a base tradicional, sempre utilizamos pero logo sobre esa pandeireta tradicional o que facemos é decorala pois para actualizarlo un pouco, para sacala solo do que é a práctica da música tradicional máis seria ou subida a un escenario, ese tipo de cosa. Buscamos tamén que sea algo lúdico, non? Moi ben. Vai un pouco atrás do fenómeno das foliadas, por exemplo, non? Que é un fenómeno de hai uns anos para aquí, que antes parecía que solo era algo da xente que estaba metidos en grupos tradicionais, de música tradicional, de grupos de baile, era como algo moi pechado, moi pequeno, e se está abrindo o povo. Que é normal, o sea, a música tradicional é unha música lúdica. Nós non tocábamos nos enterros, tocábamos nas festas. Pois é. Pois nada, moitísima sorte para este Culturgal, para estes 3 días que vos quedan, que vos fagades ricos xa, como da editorial da Iareante tamén, que dixo que tiña que facerse rico, tamén desexo estas cousas para vos. Eu con que fagamos unha foliada xa estou conforme. Con facer festa chega. Sí, con eso chega, sí. Pois moi ben, moitas gracias. Vale, pois isto é o Culturgal. Imos rematando xa, chegando de volta ao noso stand. Vale, estánme dicindo, aí, dende a parte de atrás, que imos rematar nun recital. Podería repetirme o nombre, que non? Librería Pedreira, que non sei moi ben onde está, porque, como xa vos digo, isto está cheo de libros. A ver se con un pouco de sorte atopamos a esa poetisa ou ese poeta que nos poda axudar. Ai, contame que non está o rapaz para facer a súa exhibición. O seu recital. Pois nada, isto foi o Culturgal, moitas gracias. Nada, vémonos aquí nunha nova edición do Culturgal durante máis anos e que nunca se perda esta pequena gran feria das artes culturais.